Por certo que Marise García tamén incidía no tema que lle viñamos avanzando nestes días, concretamente esas polémicas revisións do gas butano en distintos domicilios. Ela aclaraba a situación dende a Asociación de Consumidores e daba tamén algúns consellos. Durante esta semana estivamos a recibir na asociación varias denuncias, ben a través de chamadas telefónicas e ben a través de personas que se presentaron nas nosas oficinas cas facturas correspondientes a unhas revisións do gas que se están a realizar. Temos entendido que non solamente no Concello da Estrada, senón en todas partes. O Concello de Lalín tamén está pasando, en Cuntis está pasando. Vamos a ver, temos que decir que nós non podemos nin confirmar, nin desmentir que as empresas que están facendo as revisións non sean legais. A xente acuda nos pensando que iso é un fraude. Vamos a ver, non temos datos para confirmar que sexa así, posto que agora é libre e hai empresas que están autorizadas para facer estas revisións. Que ocorre? Que non temos obligación ninguna de permitir o paso destas persoas, e máis eu diría que non debemos de permitir a entrada na casa destas persoas se nós non concertamos previamente unha cita con eles. Porque se ben é certo que as revisións son de carácter obligatorio cada 5 anos na maioría dos casos, tamén é certo que teñen que confirmar antes que se van a presentar. Normalmente as empresas distribuidoras do gas, as empresas que nos suministran o gas, son as que están procedendo a facer esas revisións. Isto non quere decir que non o podan facer outras empresas, sí que poden facer outras empresas, pero terían que pasarlle os datos a empresa suministradora do gas, posto que senón non tería validez ninguna, que é a persona que é a propietaria das bombonas que temos nas nosas casas. Os precios, nos falamos cas dúas empresas que teñen distribución